en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Foi forte, marexada, vento, forza de 4-7, componente norte, redondo leste. Pero que di, comandante? Estou xogando a facer do home do tempo. Pois entón eu quero facer de xabarí. Non é tempo de xogo. Estamos nunha situación comprometida. A nave está perdendo enerxía. Debemos aterrar antes de que se esgote completamente. Nestas misións non hai máis que problemas. Nunca podemos xogar. Recoiro copa de estrelas. Uau! Mira de que casa. Ai, non sei, non ten moi bo aspecto. Tranquilo, só é unha casa encantada. Aquí poderemos encontrar algo útil. Só unha casa encantada. Mellor vayamos a aterrar a outro lugar. Veña, vamos inspeccionar, vale? Será divertido. Non me chista moito a idea. Aquí fora non se ven tan ben as cousas como na nave. Son a fantasma de Pedro Madruga. Ímonos para a nave. ¡Qué cagainas! Recoiro co pó de estrelas. Non me gusta nada estas bromas. Parade dunha vez. Menos mal que son un comandante con moito valor e experiencia, porque senón asustaríame. Son a fantasma de María Soliña. ¡Que susto! Regresemos a Navaxiña. Ai, comandante, pero non era tan valente experimentado. É que me colleu por sorpresa. ¡Mirade! ¡Un libro! Seguro que está cargado de imaginación. Ben, un libro. Imos a nave para recargar a enerxía. Galiza é un lugar moi perigoso. Si, mellor ímonos para o noso planeta. Quedaron mal esquecidos todos os meus xoguetes. Pero se só era unha casa encantada. Non sei a que tiñades tanto medo. Ah? E ti a que tiñas medo, Merliño? Eu? Pero se eu non tiña medo. Eu son moi valente. Entón por que botaches a correr, eh? Merliño tamén tiña medo. Pero só un pouquiño. Non hai máis tempo que perder. Dádeme o libro para que lida nos conto. Oh, o libro! Quedounos esquecido na casa. E agora que facemos? Xuncho! Eu non penso ir, Irei eu, para que vexades que non teño medo. Miau! Enganeinos. Tiño o libro agochado. Agora creerán que son moi valente. Xa teño o libro. Os morcegos quixéronme roer e tiven que pelexar con eles. Buah, Merliño é moi valente.
Eu de maior quero ser como Merliño. Dame o libro para inserilo na computadora. Espera, comandante. Estou arrepentido. Non fun á casa. Tiña o libro escondido. É que me daba vergoña que creerades que tiña medo. Ai. Está mal mentir, Merliño, pero perdoámosche por ser sincero. Título: Raquel ten medo. Autor: Agustín Fernández Paz. Debuxos: Marina Seoane. Editorial: Edicións Xerais. Raquel está na cama, pero non ten sono, aínda que súa irmán Tina xa hai un anaco longo que está dormindo. Entón Raquel mira pola fiestra e ve como un monstro estira os seus dedos longos e negros para collela. E Raquel, toda chea de medo, esperta a súa irmán Tina. Tina prende a luz e que é o que era? Eran as polas da maceira que está plantada no xardín. As dúas volven para a cama, pero Raquel segue sen poder dormir. Entón, ve unha fantasma que ven polo aire para asustala. Toda chea de medo, Raquel esperta a Tina. Tina prende a luz e que é o que era? Eran as cortinas abaneadas polo vento. As dúas volven deitarse, pero Raquel non pode pechar ollo. E entón, escoita o ruido dun esquelete dentro do armario. Entón, toda chea de medo, esperta a súa irmán Tina. Tina prende a luz e que é o que era? Pois era a porta que estaba mal pechada e abaneaba. As dúas volvense deitar, pero Raquel segue sen poder dormir nada de nada. Entón, ve os ollos duns vampiros que asexan dendo alto. Raquel, toda chea de medo, esperta a súa irmán Tina. Tina prende a luz. E que é o que eran? Pois eran os ollos dos bonecos que están no alto do estante. Entón, Tina decide unha cousa. Agarra a boliña, un osiño de peluxe que é o boneco preferido de Raquel, e dallo. Toma, Raquel, e cando teñas medo, abrazas forte a boliña e non me volves a despertar. E así, abrazada ao osiño de peluxe, Raquel queda completamente dormida. E dende o ceo a lúa, ve como a nena soña cousas moi bonitas. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é fácil viaxar nun foguete polo espazo estelar. Podo ser unha princesa e vivir dentro dun artesán. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Un libro é o teu amigo, sempre quere xogar contigo. Podo pelexar cun dragón e ao vencelo ser un campión. Tamén se pode navegar no barco dun pirata moi singular. Un libro é o teu amigo,